O Entroido xa chegou aos colexios da nosa contorna. Na maioría dos centros educativos, especialmente nos de infantil e primaria, todos os nenos e nenas acudiron disfrazados ás aulas. No caso do CIP plurilingüe de Rubiáns, cada curso disfrazouse de forma diferente, pero todos seguiron a mesma temática, a arte. Bueno, pois hoxe, seguindo co PDI, co proxecto que estamos realizando este curso sobre arte, pois cada curso vai disfrazado dunha temática, bueno, un tema dentro do proxecto. Pois hai quen vai de cadro, como as meninas, ou hai quen vai de escultora, como terceiro, neste caso, que vai de Yayoi Kusama, ou de grafiteira, como Shamsia Hassani, que levan un tanque que estuveron realizando, bueno, durante esta semana. Seguindo co proxecto pedagóxico, os nenos e nenas non só se disfrazaron de artistas ou das súas obras, senón que abondaron na historia de moitos artistas descoñecidos. Sí, un pouco que, bueno, que fomentan a igualdade, non, en todos os ámbitos do arte, e ademais tamén artistas que non son moi coñecidos, tanto mulleres como homes. Entón, bueno, estamos un pouco abrindolle un pouco ao alumnado pois ese abano, non, hacia outros artistas que quizáis pois non coñezan tanto. Como celebración do Entroido, os escolares desfilaron dende o colexio ata o Centro Cultural de Rubiáns, onde fixeron un pequeno certame de disfraces. Bueno, outros cursos facíamos algunha comparsa, non, cantábamos, pero bueno, este curso non, simplemente creo que é a primeira vez que salimos en 2 anos, se mal non recordo, e bueno, simplemente ensinar os disfraces que cada curso leva, e un pouco facer que o alumnado sala un pouco do centro, faga algunha saída. Tanto as nais e pais como os máis pequenos gozaron coa xornada do Entroido. Eles emocionadísimos, o sea, porque o que xa o feito de sair do centro para eles, aínda que sexa aquí ao lado, xa é unha emoción. Os disfraces, bueno, hoxe estaban que non daban sentados, o sea, non se sentaban nas cadeiras, querían xa sair en calquer momento, xa estaban preparados para sair, vamos. O Entroido celebrouse no resto de colexios da nosa contorna. En Vilanova, os nenos e nenas tamén desfilaron centrados na temática do espazo. Na Escola Infantil Municipal de Vilagarcía, as diferentes clases convertéronse en pequenas froitas.